Ainda eu era unha rapaziña. Já se falaba no embalse, ninguén quería de que ia vir. E ao final colleu-nos de sorpresa a metade deles, porque non o queríamos. E viñeron, andaban de noite negociando ás escondidas cos vellos, cos que non estaban nada orientados de nada, e pensaban que se acababa o mundo se viña o embalse. Entonces venderon máis da metade de noite. E despois os que quedamos atrás, pois tivemos moitos problemas tamén. Houve unha manifestación que viñeron os antidisturbios e apañamos coza duro, pero bueno, valeu a pena. Pero eu estive alá 12 días. Os que tiñan boa xente fora levaban de comer, pero a min o meu home non me levou ni un bocadillo. Ai, me cago en Dios. Nada, non quería que estuvese ali, quería que viñese para casa. Eu dixi que non viña, sen os meus veciños que non viña. E eu tiña meus sogros malos, tiña miña nai comigo, e non tiña para onde ir. Porque había os daquela que xa tiñan pisos en Ourense, pero eu non tiña nada. Tiña vacas, tiña ovellas, tiña porcos, tiña de todo. E dixi, eu teño que vender. E eu pedín 50 millóns e eles mandaron 35. Dixe, non, ese non vale. Pois entonces, dixo, mire, estamos tirando a corda que vai romper polo medio. Normal non chimos dar, dixen, pois eu ese tamén non acepto. E cando ia a sair, acordeime de que había esta casa, que xa era dos DDP. E xa podían vender eles. Os DDP podían a vender, porque esta non acollía auga. Entón acordeime desta casa, e máis dúas que quedaron aí, e dixen, eu se me dades a casa de... era Tomás, a casa de Tomás, en Quintela, quedo. Cedo, senón non cedo. E dixeron, pois, tiveron a pensar e dixeron, bueno, pois por eso non hai problemas. Falamos, foi como dixo. Por eso podemos falar. E falamos e fizemos o negocio. Que ali pensei que morríamos todos, porque vieron tanto disturbios a dar golpes, que as porras a meter por baixo a muller metieron por entre as pernas, para nos queimar. Iso foi en Intrimo. Despois, para outro día, fomos para Lobios. Tamén, mas ali dixémosle, pasa el toro, deixámonos pasar para onde eles querían ir. E despois entramos, nese inmediato tempo, entramos para o Ontamiento, para a huelga de hambre. Entón, ali foi onde estuvemos 12 días. Era duro porque dicíamos, como será? Se non, ao mellor non nos van dar nada. Eu tiña un tío que estaba sempre dicéndome, mira o meu home, vos estades á espera e ao final ides quedar sin nada. E moita xente que dicía, non vendades, deixai-vos ir ao final, que isto, non vendades con embalse non ven. Son embalse non ven. E vai a ser non veu. Bueno, eu tinha vindo máis 4. Eu tuve que sacar miña sogra ás costas, ca auga pla cinta. E me daba auga por aquí. Le entraba auga pla casa dentro e ela era inválida, non podía sair. Tuve que sacar auga ás costas. Eu tuve irmãos que venderon 4 anos antes de min. A 3 a 4 anos antes de min. Eu dos 9 irmãos que vivíamos, eu fui a última que vendín. Bueno, sí, a miña casiña queríale moito. E os meus momentos vos pasénos ali. Pero bueno, sabía que tiña que ser, e ordenamos vir para aquí. Eu non quería quedar aquí, desde logo. Eu quería ir de cara a Ourense ou ir para lá, pero este non quería sair de aquí. Eu entrimo ni a Lobio non quería, eu se saí de aquí quería sair para longe. Non quería quedar por aí. De Puente Grande. De cara ao Puente Grande ou por aí xa me agradaba. Pero isto non quiso. Recordo de as fincas que traballaches tanto nelas e tanto velas de seguro, eu quería que estuvera toda a vida cheo. E non baixara nunca. Casi só vía unha vez. Mas isto de que agora ves as fincas, mañán velas inundadas de auga, isto dá moita pena. É como este ano neste bravo, vimos onde estaba a casa. Pasamos de un lado para o outro. Eu non entrei dentro, colher unha cafetera hai 2 anos. Unha cafetera das do café. Éramos 9 irmãos daqueles vivos e había que fazer moitas meras, tiñamos moi pouco terreno. E tuve irmãos que venderon por 4 millóns de pesetas. E de 4 millóns a 30
Vai moito, claro que eu tiña unha casa e eles non tiñan casa. Eu vivía aquí, eles tampouco, non, algúns vivían aquí, outros non. Pero bueno, foi non o querían, cando dixen que me daban eses cartos, non meus irmãos, ninguén o quería. Pero foi porque loitamos hasta o final. Todos porque, mira o que te digo, en Valse foi bo para a xente nova, para a xente vella foi moi malo. Porque xente que de 80 anos, de 70, ter unha vida inteira aí e ter que se largar foi matalos. Ese foi quitarlle a vida.